sempre sí. Están así moito máis no seu música, pero bueno, cada un, sí, cada un traballa da súa forma, non? Sí, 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 sí. Nos gusta moito estar así. Que xamos dividir un poquinho as seccións e facendo de feito, as figuras que son máis relativas, para tamén xa moito a dos exames. Entonces, pues, a nivel internacional, sí, estamos más marcados.